acompaño a Bernardo Montaña por Viveiro. Como vai por ali a tarde, Bernardo? Pois na capital da Mariña Occidental acompaña tamén o bo tempo nesta xornada de martes de Semana Santa. Moi boa tarde, xa ven, nin abrigo, nin chaqueta e case que sobra tamén o xersei. Arestora 15 graus de temperatura, saudamos a carón da ponte sobre a ría de Viveiro, unha das rías altas que vai desembocar o mar Cantábrico, e gozaremos dende aquí, dende Viveiro, dunha Semana Santa declarada de interese turístico internacional en 2013. Unha declaración, esta de Semana Santa internacional, que multiplica por 3, triplica a poboación da vila durante estas datas. Podemos velo no seu paseo e comprobarémolo tamén na zona histórica de Viveiro. Por suposto, contarémolo en directo. Hoxe que toca, corrixíronme en Viveiro, aquí hoxe non toca procesión, non toca Vía Crucis, o Vía Crucis da Confraría da Santa Cruz, un Vía Crucis que sairá contra as 9 deste serán, dende a Igrexa de San Francisco, e que estará integrado única e exclusivamente, ollo, por mulleres. Os homes non poden participar del, pero sí admiralo. Como faremos nos? Que toca? Cruzaremos a Porta de Carlos V ou Porta da Ponte do Castelo, unha das tres que se conservan en pé desa muralla que no seu día protexeu Viveiro. Na procura dese ambiente son as 7:24 da tarde, tarde solleira, non queda dúbida, aquí en Viveiro e por aí por Ares. Hai moita xente, Belén Rivero. Sí que imos trasladarnos ata algo moi sonoro, precisamente unha tamborrada que reúne a máis de 300 músicos en Viveiro e que fai resoar esas rúas de pedra. Oxe é tamborrada en Viveiro e salen todos os tambores das cofradías á calle, desde nenos pequenos e hasta maiores. Hoxe é un aluvión de tambores aquí, entonces ruido por todas as calles. É xornada de desahogo para as bandas, para que vayan nas procesións como teñen que ir, máis relajados e con menos ruido, por suposto, porque non son eles os protagonistas. Xa vedes que estamos preparando todos os aderezos para salir á calle, e, mentras tanto, podes aproveitar para visitar a Carpa Museo, a antesala que temos aí. Esta tarde temos a tamborrada polas calles de Viveiro con final na Plaza Maior. Pero antes quería que vidades esta carpa que se chama Antesala dun Museo, onde están unhas das imágenes máis representativas e máis espectaculares, se queredes, da Semana Santa de Viveiro. E gracias a esta carpa pues, podemos telas aquí metidas, que pode ver todo o mundo esas inclemencias do tempo. Lunes é un día importante porque xuntámonos todas as bandas. Primeiro damos un pasacalles por todo Viveiro e logo xuntámonos todos na plaza. Cada banda toca a súa melodía e logo despois salimos todos xuntos tocando a marcha de paso ligero. Nosotros somos da Hermandade de Mulleres de Santa Cruz, a nosa hermandade solamente de mulleres, e agora, bueno, estamos cos últimos retoques finales antes de salir na tamborrada, porque, bueno, é a primeira vez que sale a banda nesta procesión. É unha festa, pero, bueno, a xente nos ve a cara, sabe quen toca, como toca. Son moitos meses, moitos ensaios, por eso os nervios, pois, salen a flor de piel. Estamos aquí cos chavales, pois, arranchándose para salir para a tamborrada. Xa están todos dispostos, temos unha generación ben nova, como vedes, pero, bueno, por desgracia, só poden ir na tamborrada que traxe de romano non hai tan pequeno. Bueno, agora temos que ir, que vamos salir desde Santa María, vémonos despois, vale? Que vos vaya ben. Hasta logo. E o día da tamborrada salen todas as cofradías de Viveiro. Cada turista va por unha calle, e despois xuntanse todos na plaza. Estamos esperando a tamborrada que veñen netos, irmãos tocando, está moi bonito, e o pueblo viviu. Aquí a tamborrada de Viveiro.
Viveiro, porque se algo caracteriza as cofrarías son os seus hábitos. Que lle parece se coñecemos os segredos dos roupeiros que hai en Viveiro que pasan pola man dunha señora que creo que viste ela prácticamente a todas as procesións que salen en Viveiro? I look up from the ground to see your sad and teary eyes. You look away from me and I see there's something. Hola, son Pacola San Pedro. Estou planchando os traxes da Semana Santa de Viveiro. What's on your mind? And then you say to me you made a dumb mistake. Estamos na igrexa de San Francisco, e aquí é onde facemos todo da Semana Santa. Empecé no mes de febreiro e preparei 5.000 traxes. Teño a Santa Cruz, teño o prendimiento, teño os Cristos da Fora, teño a Piedad, entonces teño que ir organizándoos todos para que va a salir no momento que teñen que ser. It doesn't matter, put the phone. En este edificio aquí, pois vin con 2 anos, criei-me aquí, e caseime aquí, tuve fillos aquí, en este edificio, empecé con 2 anos no medio da roupa con meus pais. Fai 40 anos que estou eu aquí ao cargo de todo, e agora xa debía de irme, pero que teño tanto cariño esta Semana Santa, porque para min é todo. Todo. When I touched your face, I could tell you're moving on. Para min a Semana Santa de Viveiro é moi importante. Moita xente que traballa nela, como Pacola, que leva moitos anos dedicado a isto, e xente que trae de fora muchísimo, moita. De feito, o pueblo triplícase. E además dá gusto ver que a xente apoia a Semana Santa de Viveiro. Pacola para nós é imprescindible. Non hai Semana Santa sin que participe Pacola. Non concebimos a Semana Santa sin Pacola. É unha parte de traballo moi ruda que nos quita de encima. Pois mira, encárgome de colgar os traxes, de poñelos todos, de poñer os traxes dos nenos que salen, coser, se hai que coser un perdible, no momento se hai que planchar, se, por exemplo, os traxes aos chiquillos lle quedan un pouco grandes, facemos de modistas, facemos de todo, aquí estamos pa todo. E fai anos que non vexo unha procesión e un viveiro, porque non teño tempo, porque cando vai salir a procesión, xa logo ven a outra de volta, entonces daqui non me poido mover. Teño pena porque mira os anos que levo en Viveiro e eu non poido ver ningunha procesión. Estou aquí na Semana Santa, non penses que estou sola, teño aquí a miña prima que desde febreiro que estou aquí, ela está continuamente comigo. Criticamos un pouco, rímonos un pouco porque a tarde é larga e non vas a estar sempre planchando, polo menos rirnos. Claro, en estes días tamén, que se ven un neno probar un traxe, que se ven esta continuamente plancha, eu estou probando os traxes aos nenos para que todo me salga ben, porque a miña ilusión. Eu faigo isto porque me gusta tanto, isto pareceme que todo é meu, porque levo tantos anos aquí desde que era unha nena pequena, entonces isto todo pareceme que é meu. Eu sou unha cofrade como a todos que están aquí. Viveiro para min é todo, en todos os aspectos. Non é porque eu sea de Viveiro, pero como é o meu Viveiro non hai nada, meu fillo. Aquí hai que vir a Semana Santa de Viveiro, porque vela unha vez e xa volves todos os anos, porque é unha maravilla en un pueblo que temos tan pequeniño, unha Semana Santa tan grande e tan bonita. Pacola San Pedro prepara os traxes pro Vía Crucis desta noite, mentres polas rúas de Viveiro, cando faltan 20 minutos pras 8 do serán, colocan xa as imaxes deses 14 pasos, dese Vía Crucis que recreará os pasos de Cristo cara ao Calvario antes de ser crucificado. 39 pasos e 15 procesións encherán durante esta Semana Santa as rúas de Viveiro, unhas rúas cheas de ambiente como estamos a ver. Esta é a imaxe que ofrece en directo a Praza Maior de Viveiro, e que este é un destino que moitos aproveitan para gozar das vacacións, o tempo raciña, pois a tomar un refrixerio e, sobre todo, lembrar que estamos de vacacións e que é Semana Santa. Moi boa tarde. Hola, buenas tardes. De onde sodes? De La Coruña e de Guiteriz, lo tengo que decir. Porque, claro, hai que dicir que sodes de Guiteriz. De Guiteriz, claro que sí. E como foches dar hoxe a Viveiro? Porque viñamos de turismo, visitar o Fociño do Porco, e depois pasamos por Viveiro. Quedades para ver o Vía Crucis da noite? Non, temos que voltar para casa. E mañán, onde estades? Mañán estaremos pola terra, por Coruña. Vos? Igual, mañana por Coruña, solamente toca dar descanso hoy. Luego ya hay que ir para casa. Moi ben, moitas grazas. Dende Guitiriz e dende a Coruña estes amigos. Hola, moi boa tarde. Buenas tardes. Ui, buena tarde. ¿De dónde usted? De Málaga. De Málaga. ¿Qué le parece a Semana Santa de Viveiro? Me gusta. Hombre, estoy acostumbrada a la de Málaga, pero he visto por primera vez la de aquí y me gusta bastante. É curioso que unha malagueña veña a gozar da Semana Santa a Mi Galicia. marido é gallego. Non está por aquí, non? Aquí. Ah, de que zona é o home?
Aquí de Bravos, en Viveiro. Aquí. De Viveiro. Sí. Entón non é a primeira vez que estás unha Semana Santa aquí. Semana Santa sí. Aquí en Viveiro? Sí. Despois de canto tempo? De 15 años. 14 pasáchelos en Málaga e por vez primeira estás en Viveiro. Primeira en la de Viveiro. Oxe, toca Vía Crucis. Hoy sí. Sopra mulleres. Sí. Así que o home ten que quedar vendo dende fora. El hombre mañana. Mañá, verdade, mañá. Mira como sabes mellor a xenda que a min. Mándalle un bico grande a Málaga. Para todos los malagueños, para mis procesiones y sobre todo para mi cautivo. E dille que por ano teñen que vir a Viveiro. Sí. Que veñan eles a Vengan Viveiro. a Viveiro. Moitas grazas, un saúdo, taloguiño. Hola amigos, moi boa tarde. Hola. Como planeamos pasar a Semana Santa? Pues nada, aquí, en Viveiro. Ah, sodes aquí. Claro, yo sí. Bueno, ellos no. ¿Eres de dónde? Preséntamos. Mira, Diego e David de Burela, Ana de Cervo e Bea de Xove. De Xove? Sí. Ah, sodes todos da Mariña de Lugo. Sí. A ver, vamos a que te besan na casa. Dille, a familia podo? Sí, podo. Dille que vas facer hoxe na Semana Santa de Viveiro? Participar do Vía Crucis, non? Claro. E mañá, quedades aquí, dormides en casa? No, que vimos para aquí tamén. Mañá tamén Viveiro? Sí. Pois nada, a gozar. Estades un pouco tranquilos, non? Claro. Que estades de vacacións ou non? Exacto. Falamos da Semana Santa de Viveiro, a gozar, amigos, unha Semana Santa que une en toda Galicia lecer, como estamos a ver, tradición e devoción. Pasan os anos e esa tradición non se perde, continúa medrando. Lembramos, por exemplo, como se vivía hai 50 anos a Semana Santa ferrolá. Hacer estes días. Creo que tedes que ir por aí, dar unha voltiña ata Viveiro, e ata ali nos vamos nós con este estupendo vídeo de tapas, de ambiente e a pasalo moi ben por aquí. O ambiente da Semana Santa de Viveiro é moi bon, hai moitísima xente. É un momento de reunión de amigos que mellor non ves desde o Nadal, que mellor viven en Madrid ou viven noutros sitios e sempre nos reunimos. Las vacaciones en Viveiro son fantásticas. Nosotros venimos todos los años desde Madrid. Este clima, estas tapas, estos vinos, este ambiente, nos encanta. Me encanta Viveiro y la gente de Viveiro. Súper amable. Y bueno, después el ambiente. Y todos los días hay música. Es el pueblo de la música. Mira, este Viveiro. ¿Ves? Este Viveiro. Aí tes o detalle de... Viveiro é así. Entonces, é unha maravilla, como podes ver. Maruxiña, cando chove, o neno no tellado, o neno de Maruxiña, cando chove está mollado. Veña, nosotros chamamos o conxunto Voces de Antes, das cancións de antes, de tal. O a modernidade non nos entra nin de coña. Porque nuestras mujeres no se queden viudas. Y nosotros venimos de Bilbao y venimos y de veraneo aquí desde el 90. Yo vengo a comer. Nosotros venimos a comer. Es más de paseo. No, a comer y a pasear y a hacer turismo. Saludos desde Bilbao. Llevamos desde el sábado aquí, venimos desde Madrid y hemos venido a ver un poco el litoral, a ver un poco, hemos estado viendo acantilados, y hemos estado viendo rutas de senderismo y hoy pasando el día por aquí, la Semana Santa. Si venís a esta zona os recomiendo que visitéis o Fuciño do Porco, que es muy bonito, es espectacular, muy chulo, muy chulo. Nosotros venimos de Ponferrada y estuvimos ya en Viveiro alguna vez, pero aquí es la primera vez que venimos y es una ruta que se puede hacer con la familia sin problema ninguno y bueno, encantados de hacerla. Coñecín o Fuciño do Porco por amigos que viñeron antes a visitalo e nada, excursións guiadas ou por libre. Pois viñamos dar unha volta e
conocer un pouco o sitio, nunca estuve aquí, teño oído falar moito, últimamente na tele, en todos os sitios, hasta nos medios. As vistas son espectaculares, a gastronomía é buenísima, entonces, pois hai que vir, hai que vir. Están a ver a segunda estación dese Vía Crucis de mulleres de Viveiro que sairá exactamente dentro de 42 minutos, ás 9 en punto do serán, despois de ver imaxes desa tan de moda punta de Fuciño do Porco no Vicedo que paga pena coñecer a contorna, non só Viveiro, senón tamén a súa contorna. Por aquí pasará o Vía Crucis, onde os restos da antiga muralla que protexía Viveiro, e isto continúa a ser un fervedoiro de xente pola rúa Margarita Pardo de Cela, xente que se coloca xa nos accesos da igrexa de San Francisco, e voulles presentar o caso dunha familia ben curiosa, que os galegos, alá onde imos, arrasamos, e un da Ponte Nova deixou a súa vila natal hai máis de 20 anos, moi boa tarde. Hola, moi boas. Marchou a Suiza, e que pasou en Suiza? Pois mira, que atopei a miña muller. A túa muller, que é de onde? Moi boas tardes. De Suiza, sí. Ti de onde eres? De San Gallo, en Suiza. De Suiza. Eu tiña medo que rematara a ración de polvo, pero por sorte aínda queda un pouquiño. Que tal estaba o polvo? Moi bueno. Moi bo? Sí. Primeira vez que estás en Galicia? Non. No. Cantas? Terceira. Terceira vez. E a Ponte Nova coñécelo, non? Sí. Estivo na Ponte Nova? Sí, tuvo unha ou dúas veces, sí. Só? Bueno, algo é algo. Marchades de volta para lá ou non? Sí, bueno, estamos uns días por Ribadeo, despois volvemos para Suiza, sí. Si se sabedes que ás 9 en punto partirá o Vía Crucis da Confraría da Santa Cruz, integrado tan só por mulleres. Pois sí que o sabía, sí. E quedades para velo? É que algo tarde pos peques. Anda, como se chama o peque? Ilai. Ilai? Chámase Ilai. En que parte de Suiza vivides? Mira, primos cerca de Alemania, no lago de Constanza ou as orillas. E con quen estades? Pois con meus pais, meu pai e miña nai e os nenos. Pequenos, porque vos continuades na Ponte Nova. Nosotros continuamos en Alicante, vivimos en Alicante. Voulles dicir unha cousa, o momento álxido será ás 9 da noite, momento álxido xa o que están a ter agora mesmo en directo en Ferrol, saúdos para Ponte Nova. A nosa compañera Natalia apenas ten... trasladar xa ata Mariña, onde está en Viveiro, Bernardo Montaña. Que tal, como está a cousa por aí? Pois agora, Lucía, xa no interior deste fermoso claustro viveirense da igrexa de San Francisco, ultiman os detalles para que en menos de media hora saia daqui o Vía Crucis de mulleres da Confraría da Santa Cruz. Como vemos, serán alrededor dun 100 de mulleres a máis as que se sumen ás filas, 20 delas levarán o Cristo, 22 a Virxe, equivócome? No, estás correcto. No certo, non? Sí. Que representa o que é característico da vosa indumentaria para hoxe? Que é característico? Pois é o traxe negro, a cruz que nos identifica. Nos identifica exactamente. Como Confraría da Santa Cruz. Exactamente. Nada, nosotros levamos a Virxen, outras mulleres levan o Cristo, e nosotros esperamos ahora na igrexa de Santa María a que pase o Cristo, eles nos recollen e salimos nosotros coa imaxe da Virxen. Pesa moito a imaxe da Virxe? Bueno, hoxe non, porque non ten moitas flores, ni ten moitas cosas, pero o Venres sí que é cando salimos e xa está toda preparada. Así que o Venres Santo volvedes a ir. Sí, pero aí xa somos 66 mulleres que levamos. 66 mulleres para portar a imaxe da Virxe? Sí, solo para a imaxe da Virxe. Cantos anos leva vostede? Pois levo 8 anos. Non haberá aquí entre os claustros ningunha muller que se estree ou que faga por vez primeira o de sair no Vía Crucis deste Martes Santo? Pero se sodes moi novas, cantos anos levas? No, a ver, eu estreome, pero eu non vou de portadora da Virxe. Pero si que vas no Vía Crucis. Sí, vamos coas megafonías, ¿no? Para que se poida facer o Vía Crucis. Que sintes? Estás nerviosa? Estás emocionada? Sí, bueno, sempre se está nervioso, nada, é unha primeira vez, pero bueno, estamos acostumbradas porque nosotras somos parte das mulleres que levamos a banda de tambores. Entonces estamos acostumbradas, eu polo menos levo 8 anos xa na banda. Logo ti és de Viveiro de toda a vida, imagino. Sí. Daqui de toda a vida. Non podías perder a tradición. Desde pequeniña, empecé desde pequena na Semana Santa dos Pequenos, que iso vai ser a semana despois de Semana Santa, e agora seguimos na Semana Santa dos Maiores.
Pois a gozar e pro ano repetir. Gracias, moitas gracias. Hola, que tal? Hola, que tal? Primeiro ano tampouco. Non, no Vía Crucis non. O meu primer ano no Vía Crucis foi o ano pasado. Cal é o requisito para formar parte desta confraría da Santa Cruz? A máis de ser muller, ser de Viveiro ou algo, non? Bueno, Ti por que te anotaches? Por que te apuntaches? Bueno, porque sempre me chamou a atención, ademais eran todas mulleres, e pois eso, que era eso non, que unha cofradía solo levada por mulleres, Había que formar parte dela. había que formar parte dela. Cal é o percorrido? Coñécelo? A Do xente Vía que estea vendo agora aquí aí Semana Santa terá tempo de abondo a chegarse a algunha rúa concreta de Viveiro para ver pasar o Vía Crucis. Sí, pero vai por estación, salimos aquí, a primeira estación está aquí preto das escaleiras dos claustros e da iglesia, a segunda collemos a calle que está... Cara a Praza Maior? Sí, cara a Praza Maior, vamos polas calles e chegamos hasta a iglesia de Santa María. O tempo acompaña, iso é de agradecer, verdade? Sí. E agardamos que así sexa no que resta de Semana Santa. Sí, esperemos que sí, sobre todo a do Viernes, que é a procesión para min a máis bonita, porque é moi bonito cando suben a anda a hombros todos os homes ali na Plaza de Lugo, é moi bonito. Podo preguntarche a idade pola devoción coa que falas? Sí, teño 14 anos. 14 anos, señoras e señores, veñen de escoitar como unha rapaza de Viveiro de toda a vida de 14 anos leva no sangue a Semana Santa de Viveiro a gozar. Sí. Unha devoción que comprobamos en directo en Viveiro